Bueno, pois aquí estamos donde empeza toda esta historia, na sede do Sindicato de Unións Agrarias de Viana do Bolo. Isto é un pequeniño inciso para decir o que Nieves, o que é María Nieves Fernández Bidueira, unha compañeira e afiliada ao Sindicato de Unións Agrarias. Como ben dixen, vai un momento, toda esta andaina empezou no ano 2001, ali na sede de Unións Agrarias de Viana do Bolo. Nieves, é para decirche, para decirle a todas as mulleres como a ti, todas as mulleres do rural, todas as mulleres galegas que son fuertes e que empezan unha andaina como a túa, a miña andaina, a la túa, empezou vai 10 anos. Vai 10 anos non, vai 20, porque foi no ano 2001. Naquel 2001, cando eu fun a Quintela do Pando e conocín a Nieves ali, naquel alto, para ver unhas enfermedades dos castiñeiros, empezou todo. É dicir, Nieves era unha persona que empezara iba anos, tiña os seus fillos pequenos daquelas, vai 20 anos ou moitos anos, traballaba cas súas ovellas e recollía castaña. Acórdome como se fora hoxe naquel momento cando había algo máis ali na casa de Nieves, e ali no baixo da casa ainda se me dá aquela alegría que me enseñou aquelas cousas que tallaba cando iba cas ovellas, que hoxe se transformaron no que é o Museo de Nieves. Ela iba cas ovellas e facía juguetes por rapaces, facía caxatos, facía 700 piezas ou 800, non sei quantas ten hoxe no museo. Hoxe é un día moi importante para ti, Nieves, porque María Nieves Fernández de Dueira, como digo eu, pero Nieves para min será Nieves de sempre, será esa persona que das primeiras mulleres que se afiliou ao sindicato nesta zona, porque tamén é un agradecimiento que teño que facer eu, que cando eu viñen para aquí era unha persona desprotegida, como quen dice, empezou o sindicato no 2001, éramos moi pouquiños, e ela foi unha das mulleres que se deu pa diante, que se afiliou ao sindicato, e que empezamos esa andaina xuntas, pero eu quero que hoxe, na cara de Nieves, hoxe é un homenaje a Nieves e non podemos dicir máis que Nieves, pero sí que quero que queden reflejadas todas aquelas mulleres de Viana, de todo Galicia, de todo rural, de todas partes, que son as que están mantendo isto, isto que vendes. Isto que vendes, isto é maravilloso, pero todo isto que se ve, estos prados limpios, este paisaje, estes outos de castiñeiros, están aquí porque detrás disto hai unha gandeira como Nieves, hai unha muller do rural que traballa, unha muller que lle inculca aos seus fillos e á súa familia o valor que ten todo isto. Nieves o refleja en moitas cousas, é dicir, xa desde principios non é que solo fora afiliada a Unións Agrarias, é dicir, eu lle dixen, vamos a facer unha asociación de mulleres do rural, facemos unha asociación de mulleres do rural e ali está a Nieves, facemos unha asociación de soutos, ali está a Nieves para facer a asociación dos soutos e luchar polos castiñeiros, vamos a unha movilización para defender o precio da carne ou o precio ou os servicios que temos no rural, e ali está a Nieves, pero como Nieves están moitas outras mulleres. Por eso que é un homenaje moi grande, é un homenaje a Nieves. Nieves, sinto moito non poder estar aí, pero quero que con este vídeo, con esta cousa, chegue ao teu corazón, te apreciamos moito, te queremos moito dentro do sindicato, eres unha muller máis, unha muller valiente, unha muller emprendedora, unha muller que se adaptou ás novas tecnologías. É increíble que sea das gandeiras estas que digo eu, porque temos gandeiros de varias generacións, é dicir, están os que empezaron comigo no 2001, os que se afiliaron, que son desmoitos, pero ahora ven esta xente nova, estas juventudes novas, e non ten nada que envidiarvos, Nieves, tú co teu móvil, cas túas poesías, o que nos mandas todos os días, e todas esas cousas, eso significa moito, a túa explotación pois é unha explotación digna de ver, digna de enseñar, que fais un traballo maravilloso como gandeira, como productora de ovellas e como productora de castañas, pero sobre todo como ganadera, porque eu estou orgullosa de verte aí, pero ver que unha gandeira, que unha muller do rural chega donde chegou, que máis che vou a dicir? Un abrazo moi grande e ojalá che este dando de verdade.
Eu sei que era moi importante para Nieves esta mensaxe, pero quero co abrazo que lle de María, porque ao final veo hasta aquí. Máis, a ver se paran as dúas de chorar e senta. No, ponte de aquí que creo que tens que pasar. Bueno, pois era un trozo virtual, pero a mí gustame moito real, gustame a realidade, bueno, é moi diferente. Entonces, pois, Nieves, así é, Nieves, que lle vamos a dicir, non é máis, Nieves, acórdaste. Bueno, pois mira, é que o único que se pode dicir é que, bueno, teño unha pequena intervención, moi pequeniña, que son 4 fotos, pero espero que con esta pequena intervención, con estas poucas imágenes, se poda demostrar o grande que pode chegar a ser unha muller. Sobre todo estas fotos son para ensinar as súas pisadas en unións agrarias. Pa empezar, acordaste daquel congreso, o primeiro comarcal, que fomos a Verín? Mírate aí, encontreite. Eu sí que me acordo, foi donde empezaron as cousas, entonces, pois... Bueno, pois fixen un pequeno recopilatorio que seguramente que tú non sabías de. E acordaste cando fomos a Agudiña? A jornada de ovino, fai máis de 15 anos. 15 anos, dícese moi facilmente, pero... É unha andaina e é moito tempo, Nieves. Bueno, pois, ora vou vos contar unha historia. Era o día 22 de junio do ano 2010 e arrancamos dirección Madrid. Acordaste? Iba Iván con nós no coche. E bueno, marchamos dirección Madrid, onde resulta que a ministra de Medio Ambiente, Medio Rural e Marino facía entrega de conmemoracións á Orden do Mérito Agrario. É unha cousa moi importante. Nesa conmemoración o que facían pois era premiar a aquelas persoas que tiveron unha destacada actuación a favor destes sectores. Bueno, pois hoxe, inda hoxe, se entras na página web do Ministerio, podes ler textualmente isto que dice aquí. En este acto ha sido entregada la encomienda de número Sección de Mérito Agrario a María Nieves Fernández Bidueir, ganadera de Quintela do Pando en Viana do Bolo, Orense. Coñecedes a esta muller? Eu conozco-a. Nieves, eres moi grande. Pero hasta ali fomos, acordaste? Ano 2017. Acordaste? Acordaste cando facías a transhumancia cas ovellas para que as pobres ovellas chegaran a beber a un vals? Eu sí que me acordo. Ibas un día, volviches outro día, e outro máis. Para rematar na Diputación de Orense, loitando polo noso medio de vida, gandeiras e orgullosas que estamos. Porque por riba de todo, eu sei que Nieves está orgullosa de ser gandeira. É moi orgullosa. Elevo na sangre. E eu é onde máis me sinto vinculada a Nieves. Porque, claro, vendo estes paisaxes, dá moito que pensar. E para terminar, porque era un relatorio pequeniño, que xa estaba o vídeo e xa non hai máis nada que dicir, o meu mellor recordo, Nieves, será aquel día cas ovellas. Para min, sempre será aquel día. Gracias, Nieves. Gracias en nombre de todas as mulleres que vivimos e traballamos no rural. Porque hoxe, 21 de outubro de 2021, sentímonos orgullosas de vernos reflexadas na túa figura. Hoxe, eres o espello de todas as gandeiras que loitamos por vivir do noso traballo. Moitas gracias, Nieves.
Bueno, un millón de gracias, María, por vir finalmente hasta aquí y darle esta magnífica sorpresa a Nieves, que a vista está que es una gran sorpresa y que era muy necesario que estuvieras hoy aquí. Pasamos a... Rosy, espera un minuto. Sí. También está el secretario comarcal de Unidades Agrarias, hoy aquí. Quereche facer entrega para que te acordes siempre de Unidades Agrarias, Santi, que é o secretario da nosa comarca, vaiche dar entrega de un agasallo de Unidades Agrarias para que che quede ali en casa, sepas que estuvo hoxe aquí Unidades Agrarias contigo, nunca te abandonará.